En menos dun día, choveu o mesmo que chove nunha semana. Vémolo agora nun xornal semanal no que tamén analizaremos a situación da vivenda. Comezamos. Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos a este xornal semanal. O pasado domingo, 4 minutos despois das 7:30, os nosos teléfonos comezaron a soar así. Por primeira vez na historia, os estradenses recibimos un S-Alert. Non era para menos, porque viña a alertar de que para o luns se activara un aviso vermello por chuvia, un aviso vermello que non se activaba dende hai case 10 anos. O que pasou o luns coñecémolo todos. Choveu arreo. Iso provocou anegamentos e balsas de auga, e tamén que os ríos aumentasen moito o seu nivel de auga e chegaran a estar ao límite da súa capacidade. E é que non foi para menos. A estación de Meteo Galicia en Forcarei rexistrou só o luns case 160 litros por metro cadrado. Isto é pouco menos do que chovera a semana anterior. Outra xornada na que tamén choveu bastante foi a deste venres. Unha tormenta intensa, pasadas as 4:30 da tarde, deixounos estas imaxes. Ademais, os diferentes temporais desta semana viñeron acompañados de fortes refachos de vento. Iso provocou a caída de varias árbores e que Emerxencias tivese que retirar chapas e orelitas nas rúas Ulla, Calvo Sotelo e Pérez Biondi, ademais do polígono de Tuedo. Por outra banda, o martes a neve volveu ás zonas altas do municipio. En Cuntis o luns desbordouse o rego de Calvos, provocando o desaloxo de varias vivendas. O Concello calificou a situación que se viviu como crítica. Ademais, o venres anegáronse as rúas Bernardo Sagasta e da Presiño. E tamén o luns houbo accidentes en Couso e en Oca. Pero, como vai vivir a semana que ven? Pois ben, vamos seguir encadeando días de chuvia e de temporal. Ata as 9 da mañá deste luns estará activo un aviso amarelo por chuvia, podéndose acumular 60 litros por metro cadrado en 12 horas. De seguido, falamos da situación da vivenda na estrada, pero antes... 23 parroquias gañaron poboación no 2025, mentres que 24 perderona. Codeseda foi con diferenza a parroquia que máis habitantes gañou. E Liripio gañou poboación por primeira vez no que vai de século. E a Estrada e Rianxo comezaron un proceso de irmanamento por Virxinia Pereira e Castelao. Anunciouse este sábado durante os actos de conmemoración do nacemento de Castelao. Este paso simbólico terase que aprobar nos plenos dos dous concellos. «20.019. Esta é a cifra de poboación que tiña a Estrada a 1 de xullo de 2025, segundo o IGE. Unha cifra que deixa a Estrada no límite da súa categoría. Perder 20 habitantes significaría perder moitos servizos. Unha das causas que esgrime Louzao é a dificultade de acceder á vivenda. Por iso xa analizamos a situación da vivenda na Estrada. Farémolo dende a última zona que se habilitou para a construción de vivenda, a coñecida como a urbanización do Mercadona. Rematada en 2021, avanza cara ao horizonte da construción dunha vintena de vivendas de protección oficial nos vindeiros anos. Comezamos falando de vivenda baleira. Na Estrada, segundo o INE, en 2021 había case 4.000 vivendas baleiras. Unha cifra que se reduciría á metade en 4 anos despois, segundo os datos do oral facilitados polo Concello. Algunha das inmobiliarias que consultamos traslada que parte do que se podería incluir dentro desa categoría serían edificacións que reciben un uso esporádico. O medo a unha ocupación e as malas experiencias con inquilinos anteriores fan que moita xente prefira ter a casa pechada
a tela alugada, aínda que iso se traduza en máis custes. Fixándonos na situación do mercado, Ahora mismo que hai moitísima demanda e o que hai é moi pouca oferta. Eso implica que este subindo. permitindo aos propietarios poder elixir que perfil queren. En canto a compra, recuperouse esa alegría, esa necesidade de comprar. Ben é certo que, levábamos tamén anos de non ter construción nova e que ao final a demanda que había abastecíase co mercado de segunda man e agora pode ser que sexa un momento no que hai escasez de vivienda. Vale? Agora precisaríase construir nova vivenda ou que entrarán máis vivendas no mercado de segunda man. e se nos fixamos na demanda, non só é local. Incluso de Santiago, que onde a vivenda tamén estamos moi cerca, ali está máis do doble e xente que está intentando comprar aquí, incluso como inversión. E que pasou cos prezos? Pois que subiron. Segundo os últimos datos do INE, e estes son os de 2023, o aluguer medio na estrada situábase en 310 euros ao mes. Iso é un 23% máis ca 5 anos antes. Pero é que non só é iso. Falando cas inmobiliarias, o que nos din é que actualmente o aluguer máis barato atópase nos 350 euros, podendo subir incluso ata os 600. Iso sí, isto prodúcese tras varios anos cos prezos estancados. O prezo do aluguer depende de factores como o número de habitacións e outros servizos como o ascensor ou a praza de garaxe. En canto á venta de pisos, o prezo medio en 2024 era de 81.000 euros. Pero que pisos, na estrada unha vivenda de un dormitorio ahora mismo pode estar en torno aos 90.000 euros. Unha vivenda de 3 dormitorios de segunda man, pero máis ou menos nova, pode andar, depende da ubicación, depende de moitas cousas, pero pode andar en torno aos 160.000 euros. Eu creo que, pouco a pouco o mercado seguramente vai un poquinho a alza, pero de momento ainda os precios son contidos, é unha vila que para a categoría que temos de vila, pois son os precios razonables. Cada vez máis familias teñen máis dificultades á hora de afrontar os gastos da vivenda. Entón, que se podería facer para facilitar o acceso á vivenda? E como se podería reducir o número de vivendas baleiras? A estas preguntas responderán os nosos políticos o vindeiro sábado nunha nova entrega do Estrada a Debate. Mentras, nós rematamos por hoxe. Moitas grazas por estar aí e vémonos.